Comigo, Avelino Jacob, que é o editor desta obra Sempre Abril, aqui numa junção entre Galiza e Portugal. Como é que vê ser editor de uma obra com estas duas nacionalidades? É para min unha honra, é tamén un merecido favor porque son autor e, bueno, creo que ademais ao fin e ao cabo somos o mesmo pobo, respiramos por a mesma pel, temos o mesmo sentimento. Ese sentimento pois é o que se traslada aquí á revolución dos cravos que dende Galicia e dende o resto da España admiramos tanto porque era nun momento difícil onde nós estábamos nunha ditadura. Entón agora poder editar este libro 50 anos despois, pois claro, éncheme de orgullo e de alegría. Estar aquí neste marco incomparable no Porto e rodeado de todos os autores, pois creo que o sorriso xa di todo. Estou feliz de estar aquí. E uma homenagem a Luís Vaz de Camões, este grande poeta. Bueno, Camões, ao mesmo tempo que Camões estaba aquí en Portugal, en España estaba Shakespeare, en Inglaterra estaba Shakespeare e en España estaba Cervantes, non? Entón, eu creo que esa triloxía xa define, pois, igual a literatura universal. Estamos falando de tres xenios que non só pasaron á historia das letras, pasaron á historia en xeral, e que cando buscamos unha referencia en Portugal, pois seguramente a buscamos en Camões, en Pessoa, en xente desta calidade artística. Pero Camões, 500 anos, pois significa un orgullo inmenso para Portugal e para todos os amantes da literatura. Uma obra com imensos autores de diversas nacionalidades. Como editor, como é que vê esta obra? Que obra é esta? Que conteúdo temos aqui? É unha obra difícil de definir, porque é unha obra inmensa, como é difícil de definir a Camões ou como é difícil de definir a propia revolución. Os autores, cada un vea desde o seu punto de vista. Hai prosa, hai poética de gran calidade, hai escrita dende o corazón, hai escrita dende a razón, hai ilustracións maravillosas, hai obras de pintores. É un libro histórico, é un libro xenial, e non o digo só como editor e autor, digo tamén como lector. É unha obra que calquera pode disfrutar. Aparte, como son relatos cortos e distintas visións de cada un, pois é un libro que podes ler 4 páxinas hoxe, 4 mañá e 4 domingo que ven, que te vas a acordar perfectamente do que liches anteriormente e vas a poder lelo así. Por lo tanto, tamén é un libro ameno e é un libro, bueno, eu xo dixen antes, histórico, que deberían estar en todas as bibliotecas do mundo. Esta é a miña opinión. Rui Amiguinho, esta capa, esta escolha, como é que vê o trabalho do Rui? Rui é un artista gráfico, é un artista, bueno, el xa é artista na súa forma de expresar a sensibilidade a través das súas creacións. Pero que ademais eu creo que aquí fixo un traballo extraordinario, porque foi capaz de conxuntar esas fotografías que son moi representativas. A da capa pois é unha fotografía que todos coñecemos e que todo está no imaginario, pero trasladala a capa con outra imaxe, facendo a nova. Se acollemos a un primeiro golpe de vista, é actual, pero ao mesmo tempo está nos trasladando a historia, 50 anos atrás. E o mesmo podemos decir da contracapa, solo que aquí en vez de 50 son 500, pero está xogando cas dúas versións da historia. Como artista que souas conxuntar moi ben e facelo moi ricamente. Está feo que diga eu que son editor, pero a capa é maravillosa, é excelente e é unha obra de arte en si mesma. Muito obrigada pelas suas palavras, graças. Vamos continuar aqui a acompanhar a apresentação deste livro, desta coletânea Sempre Abril, aqui na Casa da Beira Alta, no Porto, e vamos levar tudo até si.